Mentres dormín, debiume traballar a cabeza sobre ese comentario do de poñer a outra meixela. Proposición 63. Quien se deja llevar por el miedo y hace el bien para evitar el mal, no es guiado por la razón. A bondade nace da razón. Facer o ben precisa conter, soster esa emotividade que o outro día tamén falei de como MacIntyre era crítico con esa emotividade. MacIntyre das escolas filosóficas escocesas, que para min aí tamén atopamos a saudade dos povos celtas, máis aló do mundo galego-portugués. Precisa da razón. Hoxe vemos unha sociedade que é absolutamente emotiva. Non hai realmente ese raciocinio, senón que o que hai é, que o di no comentario tamén, atopará a lóxica. Hai sentido lóxico, hai explicacións racionais. Pero racionais non quere dicir que a persoa racionalice iso, porque ás veces é absolutamente irracional. Cando ti hoxe ves todo o que vira de arredor do amor, que non é amor, dos apegos, e ves, por exemplo, como todo o mundo che vai dicir que é un problema teu individual, dunha ferida que se formou na infancia, dis, en serio, a xente hai uns anos feriu desta maneira aos seus fillos para que hoxe a xente non se saiba vincular. Este é o precepto. Se actúas desde o medo, en realidade non hai bondade. É unha das bases da religión. A religión o que fai é infundirche o medo. A sociedade neoliberal infundeche o medo. E todas as persoas participan diso. Cando ti hoxe ves o tema dos apegos, a persoa ansiosa e todo o que ves nos coach e na psicoloxía barateira, non na de verdade, diche que actúes desde o medo. Espera, non reclames, non amoses as túas necesidades, porque a persoa daquela que tamén ten medo vaise afastar máis de ti. E aí non hai nin amor nin bondade. O amor e a bondade precisan de verdade dun ser racional que domina a súa emotividade porque é un ser intelixente. Deberíamos ser nesta altura da evolución humana o Homo sapiens sapiens sapiens. Byung-Chul Han, cando fala da expulsión do distinto, para min, todo isto son cousas que dixo eu, que as lecturas penso para min, fala, por exemplo, dese, non fala el deses apegos. Eu levo a esta toda enxornia dos apegos e dixo, reproducir un patrón, todo o que xa nos contan. Iso todo o mundo, máis ou menos, xa lle saíron reels desto. E todo o que non responde ao patrón, a persoa escápaselle e expúlsao, rexeita todo o que non responde a un patrón que nace do medo ao abandono, do medo ao rexeitamento, do medo humano á morte, a perder a tribu e morrer. Pero iso somos nós como seres primitivos. O exceso de emotividade convírtenos en seres moi básicos. A persoa que ama é bondadosa, e isto é todo un, porque a bondade, eu sempre digo, é unha forma elevada de amor. Xa non é o amor a unha persoa, senón que és ti. Sí. Persoa
bondadosa, amorosa, que se coloca na vida con esa biofilia, ese amor ao que está vivo. Cando ti ves o dos apegos, podes interpretar, repito, todo isto falo eu, non o dixo ninguén máis que a min, unha sociedade necrófila. Eses vínculos están mortos. O que marcha, o que espera, o que cala, o que fai unha estrategia, e parece case un métodos de seducción, e son métodos de destruir a outra persoa. Se eu me vinculo con alguén, chego a esa conexión que hoxe describe Bauman, e amo a vida, e entro a construir vínculo. E cada vínculo é a construcción da miña tribo. E cunha boa tribo, e como Homo sapiens sapiens sapiens, eu podo soster a emotividade. Mesmo avanzamos como especie, non? Adestramos a nosa capacidade de ser seres racionais que responden cada vez menos a ese cerebro reptiliano. Isto podémoslo adestrar. Pero, neste cousa que está pasando, pasa o contrario. Hai case unha involución. É único pro que estamos, parece que usando esa parte racional, é para responder a un ser máis básico que se move desde o medo. E isto, que excomulgan a este home por isto, ten que ver con negar ese mandado relixioso de actúa desde o medo. Kafka ten un relato ante a lei que nos pode levar a pensar sobre isto. En Ante a lei, un home chega a unha porta. A porta está aberta e diante hai un garda. E pídelle entrar e di, non podes entrar. E o home queda ali durante anos e tenta sobornar ao guarda, convencelo, e o guarda sempre lle di que non. Pasan os anos e el pregúntalle ao garda, por que en todos estes anos non veu ninguén tentar atravesar a porta da lei? E o garda dille, porque esta porta estaba feita para ti. E agora vou na pechar. Non a atravesaches, vou na pechar. La puerta de paja de Vicente Risco, un libro, repito, eu creo que moi mal non considerado, que non acada, parece que non acada o valor que ten. Esa porta de palla a min tamén me lembra a porta da lei de Kafka. A palla é pouca cousa. Unha porta de palla ti pódela romper, ti pódela queimar e atravesala, pero é a túa responsabilidade facelo. O garda díxolle non podes pasar, pero a porta estaba aberta. A súa responsabilidade sería pasala. Apartar o garda e dicirlle vou para aí. A porta estaba feita para el. Quen se deixa levar polo medo non actúa desde a razón. Quen non atravesa a porta e fica aí é por causa do medo. O medo é humano. As persoas non temos que superar os nosos medos. Temos que atravesar as portas co medo. A nosa vida pasa por convivir co medo. Eu, cando vexo todo isto, por exemplo, dos apegos, só vexo unha sociedade medosa. Que actúa mal, que te expulsa, que te caricaturizan, que intensa, que complicada, para enfrontarte a ti aos medos, e que quedes aí. Tamén detrás da porta, que non a atraveses. A porta, atravesar a porta, para min simboliza exercer a túa liberdade. Na busca da verdade, da túa verdade.
do teu sentido existencial. Só se vive unha vez. E hai pouco falei disto. Só se vive unha vez e ti non podes arreglar o mundo. Pero só vives unha vez. E só unha vez podes resolver os teus problemas humanos existenciais que teñen que ver, por exemplo, co medo. O garda, no relato de Kafka, di: agora vou na pechar. Botaches aquí moitos anos. Agora, poñamos, morres, porque os contos de Kafka son para pensar, e morres sen atravesar a porta da liberdade, cara á liberdade, a porta da lei. A lei, para min, non podería ser a túa propia lei humana. Ti és humana, ti tes medos, pero tamén tes inquedanzas. O equilibrio entre os medos e as inquedanzas deberían permitirche atravesar as portas que vas atopando. Esta sí é unha sociedade medosa. Esa idea de que a persoa boa pon a outra meixela non é certo. Quen pon a outra meixela pona por medo. A religión mesmo, a nosa, a maioritaria aquí, ten precisamente esa expresión. Pon a outra meixela. Se boa e acadarás a gloria. É tamén unha forma de medo. A bondade como potencia vital é moito máis atrevida. Ama a vida e ama, sobre todo, a vida propia. Quere vivir, quere resolver. E aí si que a nosa razón ten que porse ao mando. Esa emotividade excesiva, o medo é unha emoción. Esa emotividade excesiva móvenos desde o medo. Poñemos un exemplo. Se eu, teoría dos apegos, non sei que, unha persoa estáme tratando mal porque ten medo, eu non me uno ao medo e aguanto iso e poño outra meixela. Aí serían dúas persoas con medo. Eu, desde o amor de verdade, fago as cousas ben. Non ben no sentido de se faz así a persoa non fuxe ou a persoa non se agobia, senón ben en tanto eu sei que isto é o que se debe facer. Sen medo. Sae mal según os dictados desta religión neoliberal. Pero sae ben porque actuei desde o amor á vida dunha forma na que eu supero ese medo. Ese medo, o abandono, o rexeitamento. E aí, o amor á vida, dicía eu, di Erich Fromm, tamén recoñece que a dor, que é parte da vida. E aínda, enfronto a dor, convivo con ela un tempo, ou o que teña que ser, Rosalía de Castro, e vexo a noite que nunca se acaba na miña alma soa, e despois de cada noite sempre me atopa a aurora. Saudade, que xa o dixen que en Ética de Spinoza podemos tamén ver un pouco esas formas de explicar a saudade. Ele incluso usa esa palabra eternidade como a Castelao dunha forma metafísica. A eternidade case como ese instinto popular, como unha sabedoría. As escolas escocesas de filosofía tamén falan disto, unha sabedoría que nos é dada por... é como moi metafísico, pero se somos unha especie, fomos evolucionando, a nosa parte racional tamén evolucionou,
pois xa nacemos melloradas. Isto tamén vos é ciencia, que non é así unha cousa tan extraña. Algo así. Estou divagando, non teño nin notas disto, porque é algo no que estou pensando, pero préstame deixalo aquí, porque sei que hai xente que lle presta escoitalo e xa pensan en por sí, que non fai falta que pense todo unha persoa. Como pensadoras, toda esta filosofía, todo isto, tamén é unha herdanza saudosa que nos deixan quen escribiu antes, quen pensou antes, para que nós collamos iso e o evolucionemos. Eu tamén o deixo aquí, para que vos pensedes. E iso tamén é alegría de vivir, e iso tamén é saudoso, e iso tamén é amor á vida. É un acto político, aparecer no espazo público, expresar o teu pensamento e facelo libre, para que outras persoas pensen en relación contigo. Son redes sociais, parecen moi impersoais, mais eu sei que aí hai persoas que vos presta que entendedes isto e que vos humanizades, e tamén sabedes que detrás da pantalla hai un ser humano, que son eu, que a veces está caricaturizada, son a random de pacotilla, que a veces está expulsada e devaluada por persoas, e que onte doeume ese comentario un pouco, porque a min iso xa mo dixeron persoas que eu lles quixen ben, que eu de boa era tonta, e o que fan eles non é tan grave.